A Deputación da Coruña incrementou este ano a contía total destinada a conservatorios e escolas de música da provincia. A convocatoria xa está aberta, polo que as distintas entidades encargadas da xestión destes centros poden solicitar xa as axudas destinadas a mantemento, contratación ou adquisición de material. Un dos conservatorios beneficiarios é o de Noia, onde a Deputada Provincial de Educación realizou o anuncio da convocatoria. Pois intentamos axudar ao mantemento destas escolas, que é unha, pois a música, unha actividade importante para os rapaces, para o desenvolvemento educativo, e que esperamos seguir colaborando o resto dos anos, que sepan os concellos que teñen aberta unha vez máis o plazo para adherirse a estas bolsas, e esperamos que sean de axuda para o funcionamento, para o bo funcionamento destes conservatorios. No caso de Noia, é o Concello quen asume a xestión e o mantemento do conservatorio coa axuda das administracións autonómica e provincial, aínda que non é competencia municipal. Por esta razón, reclaman a transferencia de competencias para poder dar unha mellor calidade educativa e ampliar a dotación de profesorado. Agradecer toda a colaboración, tanto da Diputación como da Xunta, nese senso, e esperar que acaben plasmándose eses acordos que posibiliten que tamén esa transferencia de competencias faga posible a dotación desas prazas de profesorado que en moitas ocasións son precisas para reforzar determinadas modalidades, determinados instrumentos e seguir colaborando para mellorar esas instalacións, mellorar o servicio e tamén ofertar unha calidade asistencial e unha calidade educativa se cabe maior por parte das distintas administracións ante eses usuarios, ante eses alumnos e alumnas do conservatorio. O alcalde e o director do conservatorio aproveitaron a visita da deputada para transmitirlle algunha das principais necesidades que presenta o centro, que nos últimos anos foi obxecto de diversas melloras, como a dotación dunha caldeira de pellets, o pintado exterior ou a construción dunha marquesiña de abrigo.